Impúlsase un novo estudo para coñecer a situación da anchoa e poder axustar a cota para o vindeiro ano. Esta campaña está a ser positiva e querese adaptar a pesqueira para a próxima. Unha das especies que está a coller protagonismo é a anchoa. O cerco galego embórcase todos os anos na costeira do Cantábrico noroeste e nos últimos anos a especie pódese capturar tamén en augas do Atlántico. Para coñecer mellor a presenza desta especie nas zonas 8C e 9A estáse a facer un estudo. Principalmente é moi importante para nós, non? Que se fajan con os barcos da nosa flota, cos barcos que se dedican tamén a esa pesquería da anchoa, para que saber facer uns estudios moito máis fiables, non que se fagan en outras zonas que onde non vamos a ir a pescar, non? Iso para nós é imprescindible, que se fajan e que se sepa o que vai haber para o ano que ven para podermos adaptarnos ás cuotas que si se poden pescar, non? Pérez recorda que agora a pesqueira realízase nas dúas zonas, polo que é imprescindible coñecer a súa situación. Na novena temos moi pouquiña cuota, pero sí que estamos vendo que cada ano que vamos avanzando, vai nos dando moito máis resultado, máis unha pesquería, un peixe bastante máis grande, non? Uns granos moito máis grandes que é o que se dedica a traballar as fábricas, e iso, claro. E sabemos que o peixe anchoa, cando ven baixando pola costa de Francia, ven polo Cantábrico noroeste, pois ven vindo para baixo, e cando empezamos a pesquería, pois sempre empezamos no Cantábrico, alá pasamos na parte do País Vasco e na costa de Francia, non? Pero, bueno, estáse vendo que hai que mirar as dúas zonas, mirar a pesquería, mirar os alevíns, mirar o futuro que nos espera para o ano que ven, para así, como digo, como este ano se adaptou a cuota, está nos dando moi bo resultado, non? Estamos vendo que canto máis para baixo, cando vai máis prolongando máis no tempo, pois se vai encontrando bancos de peixe un pouco máis, os granos bastante máis grandes. Duns anos para agora vense registrado a presenza da anchoa na zona novena e hai diversos motivos que poden explicar este incremento. O recorrido é o mismo de sempre, o pasa que están cambiando as fechas, está cambiando moitísimo, non? Estamos vendo que sí que hai ano a ano vai cambiando polo cambio climático, as temperaturas da agua, non solamente pola temperatura da agua, sino solamente porque o plancton e iso, o alimento deles, pois vai cambiando cas corrientes, e vai vindo para outros sitios, e entonces, claro, non equivocámonos na fecha. Este ano apareceu o peixe aquí na novena, un peixe bastante bo, aguantouse moitísimo, acabamos a cuota, collemos un pouco máis de cuota, e polo menos agora aquí estáse traendo o que é desde Finisterre para arriba, pois hasta Coruñas do Ordegal, estáse pescando un peixe moi bo, de moi boa calidad, non? Esta aparición cada vez maior da anchoa na zona novena beneficia aos cerqueiros de menor tamaño que non poden desplazarse ao Cantábrico noroeste para capturala. Estamos contentos por ese motivo, non? Temos un pouquiño de pesquería para todos, incluso este ano se puxo tamén que se podía pescar para a pesca casual, para a pesca fortuita, para o xeito, porque se mallaba algún, como ten pasado moitas veces, e canto máis se vai arrimando máis aquí á nosa zona, que somos a única zona onde tamén hai barcos do xeito, porque na parte do norte xa se foron extinguindo, xa non se foron traballando a ese oficio, e aquí na ría de Pontevedra, na ría da Arousa, pois aquí que nos coincide ca novena, pois que se vayan arrimando peixe máis a terra, e que se poda pescar algunha caixa, pois mira, pois bendita sea, non? A anchoa está a coller máis protagonismo como unha das especies clave para o cerco ante a falta de xurelo e o peche da sardiña. Temos a gran suerte, bueno, que se vai aguantando a anchoa, que ainda temos cuota, que este ano teníamos un pouquinho máis de cuota que o ano pasado, e máis que se vai aguantando, porque sabemos que a pesquería da sardiña non aguantou moito tempo, é un problema que temos todos os anos, temos que ir mirando como se vai facer, hai que facer un estudio na parte da anchoa tamén da sardiña, do que vai quedando para o ano que ven, e, bueno, pois é unha maneira de ir entrampando, non? De safando a situación, porque se non tuveramos anchoa tampouco, porque a cabala tampouco xa este ano xa non tuvemos, xurel tamén fallou, pois sería unha catástrofe para a pesca artesanal, para a flota pequena, non? E sinala que este ano a campaña da anchoa está a deixar moi bons números. O momento está sendo moi bo ano, estáse alcanzando uns precios bastante asequibles, agora estánse collendo, ao principio non tanto, pero agora estánse collendo un peixe bastante grande, uns granos bastante bons para traballar a fábrica tamén, e, bueno, pois de momento vamos capeando, vamos entrampando, ben.